O aparcadoiro do Centenario en Ribeira abrirá en horario completo durante todos os días dende o 1 de agosto. Búscase incentivar así o movimento de coches e visitantes, polo que haberá tarifas destacadas. É un proxecto no que o Goberno de Ribeira levaba tempo traballando a recuperación do aparcadoiro do Centenario. O Executivo local avanza na súa mellora funcional para que a poboación e os visitantes conten con máis espazos para estacionar os seus vehículos. Neste día 1 de agosto vai a empezar a funcionar de maneira xa habitual a nova empresa de conserxería que vai ser Cicle, unha empresa de traballo social e, por tanto, tamén vai ver como persoas pois con diversas discapacidades pois poden traballar tamén nese aparcadoiro municipal que vai a estar aberto 24 horas todos os días da semana e, ademais, xa a dicirlles á poboación que temos un dos aparcadoiros máis baratos de toda a contorna. Lembro que estacionar o vehículo aí 2 horas custa €1,5. E recorda que mercando no comercio local ese €1,5 vai a ver reducido. Porque dentro da Asociación de Empresarios tamén se están facilitando tickets de desconto da primeira media hora. Por parte do Concello, pois, con ese paso tamén damos por resposta aos requirimentos da xudicatura, na que se dicía que tiñamos que asumir xa ese aparcado do Centenario, por tanto, estamos avanzando nesa mellora funcional da instalación, seguimos tamén avanzando coa tramitación de toda a maquinaria que se verá renovada para que os usuarios e usuarias dese estacionamento poidan ter uns caixeiros onde poder pagar os seus tickets de maneira telemática, con medios electrónicos. E con todas as facilidades, o sistema de barreiras tamén se cambiará para ser máis funcional. Todo dentro desta renovación integral impulsada polo Goberno municipal para que o aparcadoiro dea o mellor servizo, para o que se está a facer unha alta inversión. Pois estamos falando de varios millóns de euros, porque temos que ter en conta o servizo de conserxería que vai pasar a prestar un servizo 24 horas, tamén estamos falando duns importantes investimentos en materia tecnolóxica con toda a renovación das barreiras, os caixeiros e despois, evidentemente, tamén pois a renovación exterior que lle imos facer a esa praza do Centenario, porque temos que actuar en evitar esas humidades que están entrando todos os días no Centenario cada vez que chove. O rexedor local apunta que no momento no que se teña licitada toda a reforma da praza exterior para evitar as humidades, cando se finalice coa renovación das máquinas e cando comece a prestar servizo a empresa Cicle, quedaría finalizado o proceso de municipalización do Centenario. Sen embargo, quedarían por resolver cuestións cos administradores concursais. Seguramente acabará en preito, non? Básicamente porque nos fixemos un informe cunha serie de eficiencias que os seus administradores concursais non estiveron cumprindo, a empresa concesionaria dese servizo non estivo cumprindo cos requisitos que establecía ese prego de contrato e, por tanto, temos que facerlle uns descontos a esa cantidade que previsiblemente poderían optar a cobrar. Evidentemente, hai disparidade de opinións entre a administración pública, neste caso o Concello, que debemos velar polo bo uso das instalacións municipais e tamén por cada euro de recursos públicos que se invisten en calquera infraestructura, e tamén, por parte das administracións concursais, evidentemente, van a intentar maximizar todos os beneficios. Xa que recorda que cuestións como o pago da tarifa eléctrica corría a cargo do Concello. Co impulso que lle dá o Goberno ribeirense ao aparcadoiro do Centenario, melloraranse os servizos para usuarios e abonados. Tamén estamos cumprindo con parámetros de seguridade, como esas instalacións antiincendios, esas OCAs, que son uns estudos técnicos que teñen que cumprir todas as instalacións desas características que hasta hai uns meses non pasaban eses informes. Agora, con as actuacións que estamos facendo, van a cumprir todos os parámetros de seguridade, por tanto, tamén as persoas que deixen ali o coche van ver como se melloran eses servizos e tamén garantimos que calquera persoa que teña hoxe en día ali unha tarifa de abonado non a vai a perder. Os abonados desta instalación poderán estacionar os seus vehículos no terceiro andar, mentres que os dos primeiros quedarán a disposición das persoas que queiran facer uso temporal do mesmo.